concellos da provincia para organizar festivais, encontros, galas, mostras, festas, actividades para poñer en valor o patrimonio inmaterial da nosa provincia. E unha segunda liña para que destinaremos 50.000 euros a 40 asociacións de 19 concellos para participar en festivais, concertos, intercambios culturais ou encontros que se realicen fora de Galicia e que busquen poñer en valor o noso patrimonio musical e cultural. En cada unha das liñas, cada entidade recibirá entre 250 e 2.500 euros. E así que seguimos sumando novas iniciativas de apoio á cultura da provincia, seguimos demostrando que estamos a carón dos concellos, dos veciños e das veciñas para impulsar proxectos, propostas e actividades que cheguen a todos os recunchos da provincia sin importar o concello no que viven. Porque o acceso á cultura debe ser universal e nós traballamos para conseguilo. E rematamos no que se refire aos asuntos tratados na Xunta de Goberno e o facemos falando de investimentos en concellos, porque hoxe aprobamos 290.000 euros para o Concello de Nigrán ao Oveiro da liña 1 do programa Máis Provincia. Ao detalle, con este orzamento, o Concello de Nigrán poderá executar as obras da rede de saneamento e abastecemento na Carballeira. Estas obras se suman ás que aprobamos na Xunta de Goberno do venres pasado, cun importe de 300.000 euros para mellorar a rede de saneamento e abastecemento na Pateira. Por lo tanto, 600.000 euros para o Concello de Nigrán en tan só unha semana. E como xa dixen onte na presentación dos programas extraordinarios que vamos a lanzar na provincia, pois con estes recursos, ca aprobación deste proxecto, rematamos o reparto dos fondos do programa Máis Provincia na liña 1, o programa máis ambicioso que xa máis tivo a provincia, co que ao longo de todo este tempo tendemos pontes cos concellos de menor de 50.000 habitantes para transformalo como nunca antes se fixera. E fora da orde do día, pois quero falarvos doutra iniciativa que revalida unha vez máis que este é un goberno que escoita, que tende pontes e que promove iniciativas que dan resposta á demanda veciñar. Falo dos primeiros premios sociais da Diputación de Pontevedra. Temos a sorte de vivir nun territorio moi solidario, moi implicado, moi preocupado e que traballa a diario por converter esta provincia nun lugar mellor e nós entendemos que este compromiso social ben merece un recoñecemento público. E por iso, a través destes premios queremos poñer en valor o traballo realizado na provincia a favor dos dereitos humanos e dos colectivos máis vulnerables, promovendo un maior benestar dos colectivos, das persoas e das comunidades. Serán 15.000 euros, que se repartirán en 3 modalidades. O premio a toda unha vida profesional no eido social, dotado de 3.000 euros, o premio a unha entidade de iniciativa social pola súa traxectoria dotado con 6.000 euros e un terceiro premio, tamén con 6.000 euros, que será para o mellor proxecto ou iniciativa polo seu impacto social. Agardamos publicar as bases da convocatoria para a semana que ven e desexamos que estes premios sirvan por unha banda, e como vos decía antes, para destacar a importancia do traballo conxunto entre o sector público, privado e a sociedade civil na procura dun mundo mellor, e por outra, pois como plataforma para crear conciencia sobre as necesidades e os desafíos cos que se enfrontan diversas comunidades. Esta é unha provincia solidaria, é unha provincia extraordinaria e era unha obriga para nós agradecer todo ese compromiso e recoñecelo. E, sen máis, este era o que tiña a ben trasladarvos e quedo á espera de calquera pregunta que teñades a ben formular. Aí son tamén, é dicir, aí a parte principal é para as asociacións e tamén ao mellor colectivos que poidan ter unha vertente da empresarial, porque a veces hai colectivos que si teñen esa parte. Iso nas bases. Despois, cando as bases, non vamos a contar todo. Sí. Ti fas a proposta para concurrir aos premios. Moi ben. Grazas a vos.